En primeiro lugar, manifestar o espírito absolutamente constructivo desta iniciativa para conseguir un acordo entre todos os grupos para que saia adiante debido á importancia pola riqueza patrimonial que existe en Galicia e que creo que é un acordo de todos os grupos que estamos nesta Cámara que é fundamental non perder. Entón, vou a facer unha exposición do xa recollido na exposición de motivos para plantexar en que se basa, en cal é o espírito desta iniciativa e porque para o noso grupo é fundamental. Decíamos na exposición de motivos que os académicos e académicas galegas levaban pelexando demasiado tempo por unhas cuestións que deberan ser prioridade para o goberno da Xunta, e isto o citamos no referente a un goberno da Xunta desde o inicio da súa autonomía, non solamente no momento actual, porque consideramos, igual que para os académicos galegos, que protexer e pôr en valor e promover a cultura, a lingua e o patrimonio da nosa nación galega debe de ser algo de primeira orde, porque é o que nos fai distintos e diferentes, é un consenso dentro dos nosos cidadáns e cidadánas. E por iso que xa se aprobou unha lei no 1983, a Lei de Normalización Lingüística, que atopamos unha serie de artigos que regulan as competencias e obrigas dos poderes públicos galegos neste eido. No seu artigo 2 di que os poderes públicos de Galicia garantizarán o uso normal do galego e do castelán, linguas oficiais na comunidade autónoma, e no seu artigo 3 que os poderes públicos de Galicia adoptarán as medidas oportunas para que ninguén sexa discriminado por razón de lingua, e os cidadáns poderán dirixirse aos xuíces e tribunais para obter a protección xudicial do dereito a empregar a súa lingua. Temas que xa tratamos habitualmente nesta comisión con iniciativas de todos os grupos que alcanzamos de feito consensos importantes nesta materia. Por iso digo que creo que é obvio que hai un compromiso por parte de todos de intentar chegar a acordos para potenciar a nosa lingua e, polo tanto, tamén creo que desexamos que sexa igual no referente á toponimia, donde nesta lei, no seu artigo 10, tamén di que os topónimos de Galicia terán como única forma oficial a galega, algo que non pasou ao longo de moitos anos, onde vimos totalmente terxiversados e castelanizados e con formas absolutamente ridículas os nomes dos lugares e das localidades galegas. E di o artigo, o punto 2, que lle corresponde á Xunta de Galicia a determinación dos nomes oficiais dos municipios, dos territorios, dos núcleos de poboación, das vías de comunicación interurbanas e dos topónimos de Galicia. O nome das vías urbanas determinadas polo Concello correspondente, e que estas denominacións son as legais a todos os efectos e as rotulacións terá que concordar con elas, porque víamos que moitas veces as rotulacións non coincidían co nome que en galego terían estas localidades, xa digo, aberracións como Arteijo, Sanjenjo, Juno, en Porto do Son, cando era Puerto del Son, temos unha larga variedade de exemplos, por desgracia, que moitos xa, afortunadamente, se subsanaron, e a Xunta que ten que regular a normalización da rotulación pública e respetando en todos os casos as normas internacionais que suscribe o Estado. É por iso que nos resistamos esta iniciativa aproximadamente no mes de novembro do ano pasado, cando Vicente Feijóo Ares, en nome da Real Academia Galega, da RAG, defendeu ante a Real Sociedade Geográfica que non existía ningunha rexión en Europa, mesmo decía que nin no mundo que se aproximase ao número, variedade, antigüedade e a riqueza cultural que singulariza o noso país, Galicia. Entón, eso creo que é algo que debemos pôr en valor, creo que todos somos conscientes disto, e por iso Feijóo Ares, que xa estaba traballando en algúns proxectos en colaboración ca Xunta de Galicia, reivindicou precisamente ese traballo de recollida de toponimia que se estaba facendo en Galicia nos últimos anos e que, además, ca novidade da axuda das tecnoloxías informáticas e da rede que facilitan o traballo en liña dos especialistas e as achegas á poboación, porque hai moitos nomes de lugares que se mantiveron e se trasladaron pola cultura oral e que os propios expertos necesitan das nosos maiores, a xente máis vinculada ao territorio, para poder saber a nomenclatura exacta cando non existe documentación física no nome dos lugares.
E por iso se reivindicaba a riqueza da toponimia galega e que representaba un tesouro cultural excepcional pola súa densidade, variedade e antigüedade, e que temos uns topónimos con máis de 2000 anos de antigüidade que son o único vestixio de linguas celtas, ni máis ni menos faladas no noso territorio antes da chegada dos romanos, e que aínda hai xente que sigue utilizándoos pero que está en serios perigo de desaparecer. Decía tamén na iniciativa, citábamos a Figueira Valverde, que no 1976 xa falaba de 3 millóns de topónimos, e que os cálculos académicos e polo que se coñece por esta cultura oral parece que na actualidade hai moitos menos e que se perderon moitos deles porque eran moito máis de 3 millóns. Entón, o que manifestaban é que se necesita un compromiso claro do goberno galego de xeito concreto, avanzar no traballo que xa se estaba facendo e, sobre todo, porque hai unha sociedade galega en xeral que debe ser informada e concienciada por parte dos poderes públicos galegos para que non se siga perdendo os símbolos da nosa identidade cultural, porque o que non pode quedar isto anclado na memoria dos nosos maiores ou da xente que vive máis nos eidos rurais e que sexa totalmente descoñecido, abandonado e que se perda nos ámbitos máis urbanos ou co avance das novas xeracións. E, sin embargo, non foi ata o ano 2015 que por primeira vez se citou de forma expresa a toponimia tradicional como un ben para protexer na Lei 10/2015 do 26 de maio para a salvagarda do patrimonio cultural inmaterial. E un ano despois se aprobou no Parlamento galego, antes de que eu estuvera nesta Cámara, a Lei 5/2016, ao finais da anterior legislatura, do 4 de maio, do Patrimonio Cultural de Galicia, dándolle a nosa toponimia o mesmo estatus que na lei estatal, o cal foi un avance, pero queda moito que facer porque seguimos perdendo esta riqueza cultural e os datos están aí. É por iso que para os académicos, igual que para o noso grupo, o traballo que se fixo non é suficiente porque os datos, polo que amosan os académicos, é que seguimos perdendo de maneira vertixinosa a toponimia que nos fai singulares e distintos ao resto do mundo. É por iso que nos consideramos que a Xunta ten a obriga de poñer máis medios para recoller e salvaguardar un patrimonio que corre un grave risco de desaparecer, e non o dicimos nós, o din os académicos e os que están xa traballando en distintos proxectos nesta cuestión concreta, e ademais tendo en conta os cambios que experimentou Galicia nas últimas 2 ou 3 décadas, cambios de territorio, cambios nas formas de comunicación, na forma de relación, que provocan que este deterioro siga en avance e, ademais, a unha velocidade moito maior. Nós, por iso, igual que os académicos, creemos que o seguinte paso obrigado debe ser acadar entón a máxima protección que pode ter un patrimonio inmaterial como este, que é o que proporciona a UNESCO, a Organización das Nacións Unidas para a Educación, Ciencia e Cultura. Volvemos a repetir, non é unha cousa que sexamos catastrofistas, ni nos parece unha cuestión menor dentro dos grandes problemas que evidentemente existen en Galicia, pero sí que para a toponimia vivimos un momento delicado. Para o noso grupo, igual que para a RAG, creemos que é urxente registrar precisamente este caudal de información lingüística, xeográfica, histórica e cultural que hai detrás destes nomes que nos identifican a cada espacio e recuncho de Galicia, a nivel da costa, do interior, de todos os espazos, e que además que é unha riqueza que forma parte, decimos na iniciativa, da nosa memoria colectiva. E ademais non é unha cuestión de exageracións nin reivindicacións nacionalistas, porque de feito esta semana coñecemos unha que por suposto que o é, eu como nacionalista tamén, dende logo para min é unha cuestión prioritaria, pero hai institucións tampouco nacionalistas, ou mellor dito nacionalistas españolas, como a Casa Real ou a Garda Civil, que corrixiron os topónimos galegos que estaban deturbados e que estaban mal rexistrados nas súas webs, e ademais que se dá tamén a coincidencia de que en 2018 medraron ante a Mesa pola Normalización Lingüística as queixas pola discriminación do galego, os bancos e as grandes empresas no referente ao uso da toponimia. Se registraron 303 alertas en casos moi concretos e bastante graves. Temos o éxito de que a Casa Real, por exemplo, e a Garda Civil non caen no discurso da imposición, ese discurso falaz que o que demostra é unha desprotección dun patrimonio que é único. Entón, o Grupo Popular fixo unha emenda que nós consideramos que rebaixa o nivel de compromiso da nosa iniciativa,
Entón, vamos a dar a opción de que expliquen o motivo da súa emenda, o espírito da súa emenda, ver a valoración tamén que fan desa emenda aos outros grupos que non emendaron a nosa e a súa posición, para poder intentar chegar a un acordo para que todos consigamos protexer ao máximo este valor cultural que nos fai únicos aos galegos e galegas, e que isto non é unha cuestión de nacionalistas ou non nacionalistas, sino de galegos e galegas que queremos protexer a riqueza da nosa terra. Moitas grazas.